Saudos, como están? Os nenos de Santiago afrontan mañá a volta ao cole que nos tempos que corren é case tan dura pros cativos como pros pais. O novo curso chega con novidades en Compostela, máis importante a xestión dos comedores e do servizo de madrugadores por parte do Concello. A edil Rebeca Domínguez anunciaba esta mañá que o prazo de inscrición se prolonga ata o sábado. Xa está todo a punto para o inicio do curso que chega con novidades. A principal ten que ver cos servizos de madrugadores e de comedores, que dende agora xestiona Concello en 9 centros de infantil e primaria. Isto, segundo a concelleira de Educación, Rebeca Domínguez, suporá un aforro importante para as familias. Falar da posta en marcha do servizo de madrugadores e de comedores escolares da Rede de Centros Públicos de Educación Infantil e Primaria de Santiago, que, como sabedes, é o primeiro ano que se xestiona por parte do Concello, tamén unha novidade importante, que supón para as familias un aforro dun 40% con respecto ao prezo pagado polos menús o ano pasado e os anos anteriores. O custo do almorzo será de case 1,40 euros por neno e día, mentres que a comida non chegará aos 3 euros. A petición das AMPAs, o Concello prorrogou o prazo de inscripción ata o vindeiro sábado. De momento, hai 215 nenos apuntados, unha cifra que se atopa algo por debaixo dos cálculos do Departamento de Educación. A outra novidade deste curso é a apertura, por fin, da Escola Infantil de Salgueiriños con 123 prazas. Deste xeito, as 3 garderías municipais suman case 250 prazas. A aposta da Escola Infantil de Meixón Frío Salgueiriños, que supón un incremento de 123 plazas de capacidade máxima dentro das plazas ofertadas polas escolas infantís municipais de Santiago, que son, agora, e contando con esta nova escola, de 249 plazas. O día 14 pechase o prazo de inscripción e aínda quedan 16 prazas dispoñibles nas aulas de 2 a 3 anos. Ademais, o Concello está pendente de que a Xunta dea o seu permiso para que outra das clases previstas para esa idade acolla a nenos de 1 a 2 anos, unha franxa na que hai maior demanda. Como dicíamos, a volta ao cole tamén moi dura para os pais, pero nos tempos que corren para algúns é case inasumible. Daí a campaña que vende poñer en marcha Juntos Podemos, co obxectivo de recoller material escolar para as familias máis necesitadas de Compostela. Calquera pode colaborar. Nestes tempos non son poucas as familias que teñen verdadeiras dificultades para afrontar a volta ao cole. É por iso que Juntos Podemos puxose mansa a obra cunha nova campaña de recollida de material escolar. Ya sabéis que Juntos Podemos va poquito a poco y en lo que cree que pueden necesitarnos. Entonces, pues la cuesta de septiembre es mucha cuesta para muchísimas familias. Entonces decidimos aportar nuestro granito de arena ahí, con material que dejan otros niños nuevo, casi nuevo, para aquellos que puedan necesitarlo e incluso para las familias que puedan ahorrarse un poco de dinero en ese material y destinarlo a alimentos o a calefacción o a lo que le vaya viniendo durante el resto del año. Esta campaña iniciouse neste mesmo verán, cun desfile solidario da marca Liolío celebrado no Náutico de Sanxenxo. Ademais, Juntos Podemos xa ten en marcha outros proxectos, neste caso relacionados co deporte. Y de mano de Antonio Quinteiro, el presidente del LS de Compostela, pues nos ha ofrecido, aparte de unos bonos para que las familias puedan disfrutar del fútbol y que no les va a costar nada, tienen que solicitarlo también, pedírnoslo a nosotros y se les indicará cómo hacerlo. Nos da algunas becas para los alumnos para que puedan formarse en cantera del SD. Se queren colaborar, non teñen máis que achegarse aos puntos habilitados en varios colexios da cidade para depositar o material escolar en desuso. En canto ás familias que necesiten esa axuda, só teñen que acudir ao albergue de San Francisco, onde serán atendidas con total discreción. Máis cousas, o concelleiro Luís Bello deu hoxe conta polo miúdo dos proxectos que van ser financiados este ano con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. Os case 600.000 euros que lle corresponden a Compostela serán para actuacións de reforzo do firme en 7 parroquias do rural. O Concello xa iniciou ca apertura das ofertas os trámites para poñer en marcha os proxectos do Plan de Obras da Deputación da Coruña, que conta cun orzamento de 590.000 euros. Este ano os cartos da institución provincial irán destinados íntegramente a actuacións no rural. Estas obras serán executadas totalmente en actuacións dentro das parroquias do noso Concello, xa que é indiscutible que son quenes máis necesitan un arranxo urxente dado o deterioro que sofren as súas estradas. Os proxectos foron presentados a primeiros do ano pola Concellería de Medio Rural para as obrigadas labores de conservación
mantemento e mellora das vías públicas municipais. E son aprobadas a finais do mes de maio con unha financiación de 588.520,66 euros. Serán un total de 7 proxectos de pavimentación e reforzo do firme nas parroquias de Oeixo, Marrozos, Barciela, Lavacolla, Verdía, San Miguel dos Agros e Arins. Dende o Concello decidiuse executar os traballos por orden de prioridade e levar a cabo un control moi exhaustivo desas obras. Só se certificará e liquidará ás empresas os traballos rematados. Así pódense dar os casos de que obras que están proxectadas presupostariamente e licitadas por un importe, por exemplo, de 90.000 euros, poderían ser certificadas técnicamente e liquidadas por un importe menor, pero sempre totalmente rematadas as actuacións diseñadas no proxecto. No caso de que quede algún remanente deses proxectos, o Departamento de Medio Rural ten en mente outra actuación para mellorar o pavimento nunha pista de Frades na parroquia de Enfesta. A espera de que a Deputación lle dé ao visto vos proxectos, Luis Bello calcula que as obras poderían comezar nun mes e estar rematadas nuns 3 meses. E por primeira vez en moito tempo, o BNG coincide en algo co presidente da Xunta. Os resultados turísticos dos últimos meses foron, din, desastrosos. Onte dicía Alberto Núñez Feijóo, o voceiro nacionalista en Raxoi, aplaudiu hoxe ese exercicio de autocrítica que dixo espera que sexa un primeiro paso para un cambio de políticas tanto no goberno galego como no compostelán. Daí as preguntas que Rubén Cela levará ao próximo pleno relacionadas ca marcha do aeroporto de Lavacolla. A preocupación do BNG pola marcha do sector turístico ven de lonxe, pero non fixo máis que medrar cos datos deste verán. Rubén Cela quixo lembralos hoxe para pedirlle á Xunta e ao goberno local que muden as súas políticas. O voceiro nacionalista lembrou que no que vai de ano o número de pasaxeiros de Lavacolla caeu un 9%, máis do dobre da media estatal. En canto aos voos, no aeroporto compostelán descenderon un 13,5%, fronte ao 8,8% do conxunto das terminais españolas. Para Rubén Cela, iso supón que este ano non chegaremos aos 2 millóns de viaxeiros, un dato que invita a unha reflexión. E é se ten algún sentido facer un investimento de máis de 270 millóns de euros nunha nova terminal, con capacidade para duplicar o número de pasaxeiros da anterior, chegando casi aos 5 millóns de pasaxeiros, se vamos a aplicar unha política aeroportuaria que o único que fai é reducir, mermar esa capacidade de viaxeiros. O BNG vai levar ao próximo pleno unha serie de preguntas relacionadas con Lavacolla. Unha delas ten que ver co mapa de rutas para a temporada de inverno, porque as únicas noticias que se coñecen son malas. A peor, a supresión do voo a Milán, o único que nos quedaba a Italia. Isto non deixa de ser curioso cando todos os datos o que apuntan é a un desplome do turismo no ámbito peninsular, tanto do Estado español como de Portugal, e que se manteñen as cifras malamente gracias precisamente ao repunte do turismo internacional. E digo que non deixe de ser curioso porque o plan estratégico de turismo deste Concello apunta como un objetivo absolutamente primordial precisamente o de Italia. Non? Ademais, o BNG interesarase polo futuro da bella terminal, tras coñecerse que Ryanair desbota establecer ali unha das súas bases e polos plans para conectar Lavacolla ca AP9. Por último, o Bloque reclamaralle á concelleira Reyes Leis que modifique as súas políticas turísticas despois de que o propio presidente da Xunta recoñecera que os datos deste verán foron desastrosos. E o concelleiro de Participación Cidadá presentaba hoxe a excursión ao balneario Arnoia Caldaria en Ourense, que ten programado o seu departamento. A actividade celebrarase do 17 ao 19 de outubro e o prazo de inscripción estará aberto ata o día 15 deste mes. Se están interesados, déanse presa porque xa están cobertas 30 das 50 prazas ofertadas. A proposta inclúe 2 noites no balneario Arnoia Caldaria de Ourense do 17 ao 19 de outubro en réxime de pensión completa e cun programa termal persoalizado. O prezo é de só 125 euros, nos que tamén se inclúen os desprazamentos de ida e volta en autobús dende Santiago. O concelleiro Francisco Noia aproveitou a rolda de prensa para falar da boa acollida que está tendo o programa de excursións promovido polo seu departamento, no que xa participaron máis de 500 persoas. No que queda de ano, haberá 6 saídas máis. Máis propostas pro seu tempo libre, agora na nosa axenda cultural.
E imos coñecer o que nos depara o tempo pros vindeiros días, é unha información que nos achegan dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. O anticiclón volverá mañá a Galicia, pero pola mañá aínda podería rexistrarse algunha precipitación feble. As temperaturas baixarán no litoral norte e subirán no resto da comunidade, e os ventos soprarán frouxos do nordés. Para o xoves agárdanse ceos pouco anubrados con algunhas nubes altas. As temperaturas subirán lixeiramente, superando os 30 graus na metade sur. Os ventos soprarán do norte frouxos. No venres os ceos estarán despexados e os ventos soprarán frouxos do nordés. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas subirán de xeito moderado. Mañá en Santiago teremos nubes baixas pola mañá que deixarán paso a ceo con nubes de tipo alto. O vento será frouxo do nordés e as temperaturas manteránse sen cambios. Os ceos estarán pouco anubrados nos xoves e o vento será frouxo do nordés durante toda a xornada. As temperaturas mínimas baixarán e as máximas irán en moderado ascenso. Pero o venres agárdanse ceos pouco anubrados ou despexados e ventos frouxos do nordés. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas irán en moderado ascenso. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron hoxe as novas, unhas felicitacións de cumpleanos. Regresamos nun minuto co preguntoiro, non se movan.